Moi ben, pois aquí estamos no lugar dos feitos, do que serán os feitos, porque xa sabedes que o 14 de abril tedes unha cita aquí, no Dado da Dá, a noitiña, non imos poñer hora de momento, porque os proletarios do rock and roll imos presentar o noso último traballo. E quería gravar este vídeo e falar directamente con vos para vos explicar dúas cousiñas. A primeira xa dixen, que é que vos apuntedes ao concerto o día 14 de abril, aquí, no Dado da Dá, insisto, Santiago de Compostela, sabedes onde está, e se non preguntadesnos, que é moi fácil, topádesnos moi fácil. Segundo, para explicar un pouquiño como vai eso do crowdfunding que estamos montando, porque xa tuve por aí algunha pregunta, algunha xente que non se aclaraba e así. Isto é unha cousa así como cando se saca o ramo para a festa, non? Iso é o que é un crowdfunding. O que pasa é que nós, como nos conocemos todos, decidimos que íbamos facelo co método antigo, que era cos nosos aforros. Imos gravar o noso disco, imos facer a nosa preproducción, imos incluso facer as copias e hasta unhas camisetas, porque confiamos en que hai un público que estades aí ao outro lado e que nos ides a apoiar nesta nova aventura. Entonces, para apuntarse ao crowdfunding é tan fácil como mirar no noso blog. Deixaremos as ligazóns aquí abaixo, proletariosdorrockandroll.blogspot.com, e aí escolledes un pouco vedes as cousas, as posibilidades que hai. Basicamente son discos, camisetas, entradas para a propia presentación e combinados deses tres. Vai vos aparecer ali tanto email como teléfono como para mandar un WhatsApp, e escolledes a vos a maneira. A partir de aí encargámonos nós ponemos en contacto con vos. Se vides ao concerto xa podedes aquí mesmo recoller as recompensas, e se non vides, imos buscar unha fórmula para volo facer chegar, non hai problema. Incluso volo podemos mandar a casa, eso xa falamos con Amazon, que están aí medio de folga, malo será. E nada, convidarvos a visitar o blog, a facer un poquinho de forza, e sobre todo que estades aquí o 14 de abril, no Dado da Dá. Hasta dentro de moi pouco, proletarios.